Na fronteira sur de Galicia, onde as augas doces do río Miño se mesturan co salitre atlántico, atopamos un mosaico de ambientes que inclúe xunqueiras, pradeiras húmidas e illas de area. Este entorno sustenta unha gran diversidade de fauna. As cegoñas brancas, Ciconia ciconia, están a converterse nunha presenza cada vez máis habitual na desembocadura do río Miño, un dos ecosistemas máis ricos e sensibles de Galicia. Este estuario, que se estende ao longo de 14 km e abrangue unhas 4.000 hectáreas, está recoñecido como espazo protexido dentro da Rede Natura 2000 e está catalogado como ZEPA, Zona de Especial Protección para as Aves, e Zona Ramsar, o que subliña a súa importancia internacional para a conservación da biodiversidade. En marzo de 2017, rexistrouse por primeira vez a nidificación dunha parella de cegoñas brancas no Baixo Miño, un fito que marca o inicio dunha nova etapa para esta especie na rexión. Desde entón, observáronse varios exemplares na zona, o que suxire que a especie está a consolidar a súa presenza na área. As cegoñas atopan neste estuario un hábitat ideal, grazas á abundancia de zonas húmidas, bancos de area e pradeiras, que lles proporcionan alimento e lugares axeitados para aniñar. A presenza de máis de 200 especies de aves rexistradas na zona reflicte a riqueza ornitolóxica do lugar. A pesar da súa riqueza natural, o estuario enfróntase a ameazas como a presión urbanística, a contaminación e a presenza de especies invasoras, que poden alterar o equilibrio ecolóxico do río.